O Parque da Cachada converteuse hoxe no epicentro das festas de Boiro coa celebración do Día das Peñas. Ademais de medir forzas nos xogos máis disparatados, os asistentes acabaron a xornada pasados por auga. A investigadora boirense Vera García Outeiral foi este ano encargada de dar o mangueirazo de honra na Festa da Auga. Empezamos agora ás 12:30 cos xogos, a partir das 2 menos cuartos temos mangueirazo de honra que este ano dedicamos a boirense que é a investigadora científica Vera García Outeiral. Despois teremos a Festa da Auga a partir das 2 e ao mesmo tempo sesión DJ con Bruno DJ hasta as 3:30. Este luns as Peñas marca o ecuador das festas de Boiro que viviron a súa fin de semana grande este sábado e domingo, nos que tradición e modernidade se fusionaron nun amplo programa, con actividades tan espectaculares como a malla do centeo. Levamos xa 3 días intensos, este é o cuarto día das festas, e a verdade é que está salindo todo previsto. Estamos vendo como a xente está moi contenta con esta programación. Sí, é verdad que hubo esos detractores ao principio, bueno, estamos demostrando que é un bo cartel e, bueno, esperemos que estes 3 días que quedan contando con hoxe siga o mismo transcurso e, bueno, dende aquí a seguir animando a xente a que veña a Boiro a disfrutar destas festas que para min son as mellores festas de toda Galicia. Tras estes días nos que non se rexistrou ningunha incidencia, queda aínda por diante a traca final. Mañá o prato forte será a actuación da París de Noia, mentres que o mércores pechará o programa un tributo a Tina Turner.